Bo día a todos e a todas. Mirade, eu chamome Iago e veño hoxe a este cole, ao vosso cole, a contarvos un conto. Quen quere escoitar un conto? Pois, para escoitar o conto, todos os nenos e todas as nenas tedes que estar ben sentados. Todos os nenos e todas as nenas tedes que ter ollos abertos, orellas atentas e boca pechada. Mirade, sodes moitos nenos e moitas nenas. Se todo o mundo empeza a falar, se todo o mundo empeza a facer ruido, se todo o mundo empeza a interromper, non escoitamos o conto. Así que primeiro escoitamos e cando eu remate falamos. De acordo? Mirade, eu escribín un contiño que tedes por aí algúns e algunhas, que é o cociñeiro Martiño. Moi ben. Que é o conto que vos vou contar. Ao rematar, se algún neno ou algunha nena quere facer algunha pregunta sobre o conto, pode. E se despois, se algún neno ou algunha nena quere que lle asine o libro, asino. De acordo? Pero para empezar, ides escoitar o conto. O conto está protagonizado por un home que se chama Martiño. E Martiño era cociñeiro. Martiño vivía nunha casa moi pequeniña no medio dunha aldea e todas as mañanas moi cedo Martiño se erguía e nada máis levantarse da cama, Martiño se metía na cociña porque ali, entre potas e tixolas, entre cubertos e culleres e entre patacas e cenorias, Martiño era feliz. Pero unha mañán de primavera, Martiño decidiu sair á horta que tiña na entrada da casa a recoller unhas leitugas para facer unhas ensaladas. A ver como recollemos esas leitugas, collemos unha leituga con cuidado e turramos dela. Outra. Pica. Moi ben, outra máis. Chegarán 3 leitugas, serán dabondo. Somos moitos a cear. Outra máis. E estaba ali Martiño, recollendo aquelas leitugas, cando por ali pasaron dúas mulleres, dúas veciñas que ían correndo a toda presa. Martiño deixou as leitugas e dixolles: «Hei, veciñas, a que veñen esas carreiras? Onde ides con tanta presa?» E as mulleres dixeronlle: «Ai, Martiño, imos ás nosas cociñas a preparar a mellor das sobremesas. Anda o rei destas terras buscando unha persoa para traballar na cociña do castelo. Un home ou unha muller que saiban guisar, estofar, fritir, cocer, asar todos os alimentos para reis e raíñas, para duques e duquesas, para príncipes e princesas de todas as cores». E Martiño pensou: «Cociñeiro do rei! Sí! Era che boa cousa para mí». Así que o noso protagonista decidiu que él tamén quería entrar a traballar no castelo. Él quería ser o cociñeiro do rei. Así que Martiño dixo: «Xa sei o que vou facer. Vou preparar ao rei un biscoito, pero non un biscoito calquera. Prepararei o mellor biscoito do mundo inteiro. Será un biscoito tan rico, tan rico, tan rico, que en canto o rei o probe, me elexirá como cociñeiro real». Así que Martiño deixou as leitugas, deixou a horta e meteuse na cociña a preparar o mellor biscoito da súa vida. Pero antes de facer o biscoito, Martiño tivo que poñer o mandil. O mandil serve para non manchar a roupa. Despois de colocar o mandil, o noso amigo Martiño puxo na cabeza un gorro que serve para que os pelos da cabezota non caigan na comida. E xa para rematar, Martiño lavou as dúas mans, porque antes de xantar ou de andar coa comida temos que ter as mans limpas. A ver como lavamos as mans. E por fin, Martiño xa está listo para facer un biscoito e levarllo ao rei. O noso protagonista, ali na cociña, abriu a alacena, que é ese armario onde o noso amigo guardaba os ingredientes para facer os biscoitos. Na alacena, Martiño guardaba a manteiga, os ovos, o azucre, a fariña e o fermento. Martiño, con moito cuidado, achegouse á alacena e abriuna para facer o biscoito.
porque ali non había nada de nada. Nin fariña, nin ovos, nin fermentos, nin azúcar, nada. Os ratos comerán todo. Os ratiños entraran pola noite na cociña e rillaran con todos os ingredientes. E como Martiño non tiña nada na cena para facer o biscoito, rompeu a chorar e a chorar e a chorar como a un bebé. A ver como choramos. Martiño, chorando a fío, saiu da súa casa e sentou na porta da entrada e ali seguiu chorando vaguas e vaguas e vaguas como para encher unha pía. A ver como choramos. E estaba ali Martiño, chorando vaguas como para encher unha pía, cando por ali pasou un home. Pasou un pastor que alindaba as vacas. Un pastor que viu chorar a Martiño, chegou xunto del e dixolle: "Ei, por que choras, amigo?" Mirad unha cousa. Este conto trata sobre un cociñeiro. E aquí hai un cociñeiro, que sí? Pero agora nesta historia sae un pastor. E aquí non hai ningún pastor. Así que, donas e cabaleiros, que levante a man o neno ou a nena que queira ser o pastor do conto e axudarme a seguir con esta historia. Pero, para ser pastor ou pastora deste conto, hai que portarse moi ben. Hai que estar ben sentados e ben sentadas. Hai que estar quietos como estatuas. Hai que estar en absoluto silencio e se quere sair, hai que ter o dedo levantado. E de todos os nenos e de todas as nenas, ben sentados, ben sentadas, dedo levantado e quietos como estatuas, o pastor de este conto vai ser ti. Vente conmigo. Álvaro. Como te chamas? Choca. Donas e cabaleiros, un aplauso para Álvaro. Álvaro vai ser o pastor do conto. O pastor que chegou xunto Martiño e lle dixo: "E amigo, por que choras?" Preparados? Ei, amigo, por que choras? Pues mira, pastor Álvaro, te va a chorar porque e agora non podo fazer o biscoito. E entón o pastor dixe: "Acouga, ó. Eu vou te axudar. Para ti, Martiño, o primeiro ingrediente para facer o biscoito. Do leite das miñas vacas vou cherar esta caixiña chea de manteiga." En serio, pastor Álvaro? Mas me das unha caixiña con manteiga? Para mí? Para facer o biscoito? Oh, Álvaro, é genial, és un pastor genial. Moitas grazas. Pousa a manteiga arriba da mesa. Genial! Manteiga! Dame manteiga! Xa teño manteiga. Pero mira unha cousa, pastor Álvaro. Con manteiga só non podemos facer un biscoito.